casa más tranquila, un poco aliviada, pero ya mi vida ya no es igual. Los años que estén ellos, porque ellos van a salir sí o sí, van a estar con su familia, pero a mi hijo ya no me lo van a devolver, o sea, mi hijo ya no va a estar conmigo, ya vivo ya toda mi vida sin mi hijo ya. Son as duras palabras da nai de Joel Quispe tras coñecerse a condena de 20 anos de prisión pros dous autores do crime do seu fillo. Matárono dunha cuitelada na Coruña na Noiteboa de 2023. Dende entón, ela nunca deixou de pedir xustiza. Asegura que aínda queda luita por diante porque vai recorrer a absolución do terceiro procesado. Ola, boa tarde, benvidos ao Galicia Noticias deste venres 3 de xullo. Van ver as imaxes dunha impresionante lea que aconteceu en Boiro. A Garda Civil investiga unha pelexa entre feirantes que preparaban as súas atraccións para as festas. Hai 3 persoas feridas. 2 homes foron trasladados ao hospital con feridas e contusións. Os veciños gravaron cos móviles e temen que os enfrontamentos vayan a máis. Tiñamos un pouco de medo, de intriga, de saber onde estará, ou dicía, parece de película, porque non sabes que pensar, tes familia, o traballo pois quedábanos ao lado, polo menos poder xa respirar e dicir, mira, pois, aínda que teñamos que non se olvida, pois polo menos poder ir para diante. As dúas mulleres vítimas da agresión sexual por parte dun hostaleiro de Padrón respiran máis tranquilas. O home foi condenado e dende este luns xa se atopa en prisión. Aseguran que pasaron un inferno, tanto polas agresións que sufriron por parte do seu xefe como polo rexeitamento social que, segundo aseguran, padeceron. A Xunta activa a alerta vermella por calor en 138 concellos galegos ante un episodio de temperaturas extremas que se vai prolongar nos vindeiros días. A medida afecta ao noroeste e interior da Coruña, interior de Pontevedra e as Rías Baixas e tamén a montaña Ourensá. Onte rozaban os 39 graus en Salceda de Caselas e en zonas de Ourense hoxe poderían chegar aos 40. O 112 advirte dos efectos para a saúde en maiores e nenos. Chámase Castelo da Rocha e acaba de facerse co título de mellor tapa de Galicia. Tanto o público como o xurado do concurso, 7 cidades, 7 sabores, elixiron esta creación culinaria do chef compostelán Rodrigo Seoane. É toda unha homenaxe á súa infancia e ao lugar que o viu medrar. Sabe a casa, e con un toquiño un poquinho de fora. Está feita de unha lloza, dun recheo de un estofado de conexo tradicional de toda a vida, como facía a miña abuela. Unha salsiña que infusionamos con un puntiño de lima, un pouquiño de yuzu, un espumo de chiribía e un cruxente de cenoria. Comezamos coa última hora do matricidio rexistrado no concello ourensán do Carballiño. A muller que presuntamente matou a súa nai asfixiándoa na casa familiar permanece ingresada na unidade de psiquiatría do complexo hospitalario universitario de Ourense. A xuíza que leva o caso ordenoulle ao centro sanitario que notifique o momento en que se proceda á alta da paciente para tomarlle declaración en sede xudicial. Pola súa banda, o tribunal iniciou formalmente un procedemento por homicidio. Neste momento a causa atópase á espera de que a Policía Xudicial da Garda Civil conclúa o informe detallado cos resultados das dilixencias e investigacións que se están levando a cabo arredor destes feitos. Aliviada e tranquila, así di sentirse a nai de Joel Quispe tras saber que os dous mozos acusados de asasinar o seu fillo na Noiteboa de 2023 foron castigados con 20 anos de cadea. Con todo, asegura que nada vai volver ser igual. Conta tamén que aínda queda por loitar, non está conforme coa absolución do terceiro procesado e ten claro que vai recorrer. Más alivio, más tranquila, un poco aliviada, pero ya mi vida ya no es igual. Los años que estén ellos, porque ellos van a salir sí o sí, van a estar con su familia, pero a mi hijo ya no me lo van a devolver, o sea, mi hijo ya no va a estar conmigo, ya vivo ya toda mi vida sin mi hijo ya. Con todo, Maritza di estar satisfeita porque os dous mozos acusados de asasinar o seu fillo foron condenados por asasinato. Di que foi un proceso moi longo e moi doloroso, malia que sempre confiou en que se faría xustiza. Y desde el primer momento yo confié en el fiscal que solo acusaba a uno por homicidio y yo no estaba de acuerdo porque siempre desde el primer momento dije que era un asesinato, porque lo han asesinado,
o sea, 9 contra 1, una pelea, y siempre dije que era un asesinato. Lo que yo quería es justicia para mi hijo, no quedara impune la muerte de mi hijo. Y siempre luché, no paré hasta que se haga justicia. O maxistrado que levou o caso impúxolle unha pena de 20 anos de cadea a José Luis Franco, o autor material da coitelada mortal, e outros tantos a Yaret Gestal en calidade de cooperador necesario. O terceiro mozo investigado polo asasinato de Joel Quispe xa o absolvera por falta de probas antes de que o xurado popular se retirase a deliberar. Aún falta por el tercero, que vamos a recurrir porque es cómplice, porque estuvo antes, después, o sea, en todo momento sabía lo que ha hecho él, entonces aún falta mucho que pelear. Malia todo, asegura que aínda lle quedan folgos. Me cuesta mucho hablar de mi hijo porque era mi vida entera, de verdad, que me cuesta mucho, a pesar que pasa tiempo, es cada vez peor es la falta de mi hijo. Me levanta, es la niña. No paré hasta que se haga justicia, porque si no muevo yo, ¿quién? Porque yo he sido padre y madre para mi hijo y daba vida para mí, o sea, mi hijo. Y entonces lo único que yo quería es justicia para mi hijo y estoy más aliviada, la lucha valió. Na Coruña homenaxean hoxe a Samuel Luís no 5º aniversario do seu asasinato. A Asociación Alas, que xerceu a acusación popular, celebrará ás 8 da tarde unha vixilia no lugar onde se produciu o crime homófobo na avenida Bos Aires, á altura do Playa Club. Gardarase un minuto de silencio ao que seguirán palabras de lembranza con música a cargo da saxofonista Sofía Simons. O acto incluirá unha ofrenda floral en memoria das vítimas de delitos de odio en España, como Samuel Luís, por cuxa morte 3 acusados foron condenados a penas de entre 20 e 24 anos de cadea. A Garda Civil de Boiro investiga unha pelexa entre feirantes que preparaban as súas atraccións para as festas. Hai 3 persoas feridas, 2 homes foron trasladados ao hospital con feridas e contusións. Os veciños gravárono con móviles e temen agora que os enfrontamentos vayan a máis. Os feirantes preparaban as máquinas cando empezou o enfrontamento. Sospeitase que foi unha rifa polo espazo que debía ocupar cada un. A lea foi a máis, e un dos grupos colleu unhas barras de ferro das atraccións e foi atrás do competidor. Primeiro, deronlle cos ferros, despois a puñadas. Acabada a liorta, os agresores gardan os ferros debaixo dunha das atraccións e parece que foxen. Cando parecía rematada a refrega, chega unha furgoneta cargada de xente. E volven a agredir outra vez a mesma persoa. No hospital do Arbanza ingresaron 2 homes, un de 20 anos e outro de 46, tamén unha terceira persoa. A Garda Civil abriu unha investigación a pesar de que non consta que haxa denuncias de ningunha das partes. Os axentes, xunto con patrullas da policía local, desprazáronse á zona. Hoxe, algunhas das atraccións permanecían pechadas, mentras que outras seguían cos preparativos das festas do Brán, que comezan oficialmente hoxe a noitiña. Os vídeos da Zarracina volvéronse virais en toda a comarca. Os veciños agardan que as leas non vayan a máis. En Lugo entrégase despois de case 4 meses o home que supostamente lle disparou a outro nunha perna durante unha liorta entre clans xitanos. Foi en plena rúa, ao parecer porque unha das familias se opuña a unha relación amorosa. O detido de mediana idade é membro de Cortiñas e está acusado de tentativa de homicidio. Punto final a décadas de prostitución e explotación sexual nun piso de Vigo coñecido en toda a cidade e que mesmo se anunciaba en internet. A policía fixo a última redada hai 3 meses na que liberaron 10 mulleres, pero esta semana conseguiron dar un paso máis. O precinto policial marca o punto final dun inferno que durou décadas. Es un hito porque es un piso que lleva muchos años dedicándose a la explotación sexual, a la trata de mujeres. Feitos moi serios como a morte dunha muller por unha sobredosis, coñecido porque ofrecense servicios sin preservativos. Prácticas que destrozan corpos e mentes, pero que de portas para fora pasaban desapercibidas. Nin daban problemas, nin se ocultaban, ata con reseñas en Google e páxina de internet, con teléfono, onde contactaban os clientes e tamén as mulleres. Eran mujeres muy jóvenes, que vienen de países muy pobres, que sus familias dependen económicamente de ellas. Las contactaban allí, les decían, no, vente como turista. Chegaban sen saber o pesadelo que se enfrontaban.
Un piso pequeño y había 10 mujeres en 3 habitaciones súper pequeñas, la verdad, parecían más armarios que habitaciones, hacinadas en literas, estaban allí 24/7 y tenían que pedir autorización para salir y las habitaciones no tenían ni ventilación ni luz natural. Afronta a muller que lle dá nome ao piso e que tivo outros negocios en Vigo e 2 familiares máis, un clan. Ela, Sandra, con quen puidemos falar, acepta a prostitución, pero nega a explotación, a trata e o maltrato. Un relato ben diferente ao que ofreceron as vítimas. 7 días da semana, 24 horas, o servicio completo do cliente que entre pola porta. Sexa a hora que sexa. Teñen que levantarse e poñerse en fila no pasillo. Non só é sexo, é dominio, é poder. Recordo a anécdota dunha muller que decía que tuvo un cliente que tuvo horas bailando e bailaba cando el lle decía, baila. Eran 10 mulleres, só denunciaron 3. Ese medo, esa falta de conciencia da situación real en que estás, ese casi agradecimento, porque se está dando un sitio donde podes gañar o 50% do que vale o servicio, falamos de servicios entre 60 e 90 euros media hora, que son unhas víctimas que venen absolutamente sometidas ao que sea necesario. Unha vez liberadas contan con axudas e beneficios legais, pero manteñen a carga das familias e danos físicos e mentais difíciles de superar. As 2 mulleres vítimas do hostaleiro de Padrón condenado por delitos de agresión sexual respiran máis tranquilas ao saber que o home xa está en prisión. Ingresou este luns para cumprir a pena que lle foi imposta. Agradecen o apoio das súas familias e queren deixar atrás o inferno que pasaron estes últimos anos. Xa non só polas agresións que sufriron, senón tamén polo rexeitamento social que tiveron que soportar. Nuria e Victoria queren pasar páxina e deixar atrás o inferno que viviron nos últimos anos. Vítimas de agresións sexuais por parte do hostaleiro de Padrón para o que traballaban respiran por fin tranquilas ao saber que desde este luns está en prisión para cumprir a pena de 23 anos de prisión a que foi condenado. Polo menos poder xa respirar e dicir, mira, pois, aínda que teñamos que non se olvida, pois polo menos poder ir para diante. Foi un proceso xudicial longo, 6 anos, que remataban este luns despois de que se denegara a prórroga que solicitou e excedera o prazo de ingreso no cárcere. 6 años en los que se ha generado muchísima incertidumbre para las 2 víctimas y sobre todo una sensación de que no se hacía justicia hasta que realmente esta persona terminó ingresando en prisión. Non só pasaron un inferno polas agresións sufridas, senón tamén pola condena social que recibiron nunha vila onde vivían e traballaban, e máis aló o acoso que tiveron que soportar as súas familias. Sí, moi duro, máis que a xente eso, que se metan conmigo, pues dame igual, que si é verdad, que si é mentira, dame igual, porque eso é a verdad. La justicia hizo justicia y a mí non me importa, pero a ellos ya bastante han pasado que por favor los dejen en paz. Unhas familias que sempre estiveron aí apoiándoas e que teñen toda a súa gratitude. Le doy las gracias desde aquí a mi marido, a mi familia, por todo el apoyo, por haber tenido esa calma, esa paz. Agora xa non agochan as súas caras e queren amosar o seu apoio e axuda a quen estea pasando por unha situación similar. Y ahora que hay una sentencia firme, pues ya no tengo por qué ocultar mi cara. Y además eso, para que otras personas que estén pasando por lo mismo o por lo que sea, por violencia de género, por lo que sea, pues que sean valientes y que denuncien. Xa non ocultan as súas caras e de novo son capaces de sair soas á rúa e volver á normalidade. Acabamos de coñecer a sentenza da Audiencia da Coruña no caso do home que asasinou o seu pai cunha machada en Muros en abril de 2023. De conformidade co veredicto ditado polo Tribunal do Xurado, a Audiencia condena o acusado a 23 anos de prisión por un delito de asasinato. Impoñe tamén 5 anos de liberdade vixiada e o pago de 80.000 euros de indemnización á nai da vítima. A Audiencia tamén acordou, unha vez sexa firme a resolución, deixar o acusado sen herdanza por estar incurso en causa de indignidade por a suceder o seu pai. O magistrado resalta na sentenza a leivosía, dolo homicida e agravante de parentesco e desbota que o acusado sufrira unha alteración das facultades no momento dos feitos. A sentenza non é firme e cabe recurso ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia.
Cambiamos de asunto. Hai alerta vermella por calor en 138 concellos galegos ante un episodio de temperaturas extremas que se vai prolongar nos vindeiros días. Esta é unha situación realmente excepcional dende que se utilizan os actuais protocolos de avisos por vagas de calor, Andrea. Sí, Alberto, 138 concellos en aviso vermello por temperaturas extremas, boa parte deles aquí na provincia da Coruña, no interior tamén no noroeste, na provincia de Pontevedra, tamén se van ver afectados no litoral, no interior, en a zona das Rías Baixas e moito ollo tamén na montaña de Ourense, porque ali as temperaturas tamén van ser moi elevadas. Esta calor obrigou a suspender hoxe as actividades deportivas, o aire exterior e a previsión é que continúen aumentando nos vindeiros días de cara a esta fin de semana e incluso imos poder superar os 35 graus nalgúns puntos da nosa comunidade. As recomendacións, como sempre, manterse hidratados, non expoñerse demasiado tempo ao sol nas horas centrais do día e ter moita precaución cos cativos e coas persoas maiores. Na xornada doxe, 16 concellos da zona de montaña de Ourense están no nivel máis alto de alerta, o vermello, polas altas temperaturas. Sí, aquí pasamos unhas noites estupendas e estes días é horroroso, vaya. Unha sabaniña sobra, é todo aberto. Altísimas. No se puede ni dormir por la noche, por el día, como no te vayas a la piscina a trabajar, es durísimo, porque es muy duro. Y, no sé, lo soporta cada uno como puede. Maceda é un deses concellos. Aquí as temperaturas máximas non paran de subir. O pasado mércores tiveron 28 graus, hoxe agardan 33 e algo máis de 35 o próximo domingo. Valores moi por riba do que é habitual nesta zona no verán. Sí que é verdade que por día xa desde mañá cedo fai moito calor. A noite que vai aparecer sí que refresca, pero xa últimamente nin eso. Empezar a traballar moito as primeiras horas, escapar un pouco das horas máis medianeras do día, senón non damos algún día, igual hasta te encontras así un pouquiño pachucho, un pouquiño mareado, buscar as sombras e beber moito. A calor vai facendo camiño e outros 18 concellos da provincia están en alerta laranxa. De feito, de este a oeste, as temperaturas non dan tregua en Ourense. Certo que na Conca do Miño ou Valdeorras están algo máis acostumados, pero desta vez tamén nas zonas altas a calor semella non dar descanso. A verdade é que hai momentos en que están as temperaturas máis altas. Desde hai uns anos, cada día vamos a máis, ¿no? Mucha diferencia este año, mucha. Porque otros años hacía así días buenos, días malos, pero ahora llevamos mucho tiempo con este calor y no estamos acostumbradas. Compre, pois, extremar a precaución mentres as alertas sigan activas e tomalo con calma, porque semella que a calor vai quedar con nós nos vindeiros días. E por se fose pouco, nesta xornada Galicia cada un pico de radiación solar de moi alto a extremo. Compre, por tanto, aplicar na pel un factor de protección elevado, ademais de usar lentes de sol homologadas para evitar danos na vista. O índice de radiación ultravioleta disparouse nesta xornada con valores entre altos e extremos en boa parte do país dende as 12 da mañá ata as 5 da tarde. Para evitar danos na pel, compre cubrir o corpo e mel a cabeza e empregar un factor de protección solar de nivel 30 ou superior. A crema debe aplicarse media hora antes de expoñerse ao sol e renovala cada 2 horas ou despois de bañarse. Eu antes de salir da casa xa me boto a miña crema de 50 na cara e polo corpo para pasear pola calle. Si vou á playa de cada 2 horas. Se non cuidas a piel, pois estropease todo. E hai que botar unha crema de sobre 35 ou algo así. Vou ao río, non boto casi nunca e ao final quémome, acabo ca pel un pouco mal. Encontrámonos que a xente se quema moi a menudo. Eso non só é o daño que nos produce no momento, senón o daño celular que se produce, o riesgo de cáncer de pel, que sí existe nese momento e hai mucha incidencia de cáncer de pel. A radiación solar tamén pode provocar danos oculares. Para evitalos, deben usar lentes de sol homologadas cun 100% de protección contra os rayos ultravioleta. E tanto para conducir como para estar á beira do mar ou do río, onde se reflite a luz con forza, o máis idóneo son as lentes polarizadas. Sobre todo as lentes porque son moi sensible ao sol e para conducir é todo imprescindible. O ideal sería unha gafiña de sol con lente totalmente oscura, vale? Para que axuda a protexer nestes días. E, bueno, axudar tamén que leve tamén a xente sombreiro tamén para que lle protexa, vale? Que é unha moi boa forma. E se vamos á playa ou ao río, usar unha gafa polarizada.
Compra ademais, buscar a sombra das árbores, extremar as precaucións cos pequenos e coas persoas maiores ou de pel moi clara. E nunca deben estar expostos ao sol directo os bebés de menos de 6 meses. Nas últimas horas rexistráronse 3 incendios forestais en Galicia, aínda que só un permanece activo no municipio pontevedrés do Grove. As lapas na parroquia de San Vicente están controladas. Os equipos de extinción, que incluíron medios aéreos, 3 helicópteros e 4 avións, e tamén as brigadas, traballan para que non se reaviven. Xa tamén no Salnés se extinguiu de madrugada o incendio declarado na parroquia de San Miguel de Deiro en Vilanova de Arousa. Na Terra Chá, outro incendio apagouse de noite tras queimar 2 hectáreas na parroquia de Quintela, en Castro de Rei. Na praia da Lapa, en Sanxenxo, os equipos de salvamento rescataron unha muller de 77 anos que sufriu unha parada cardiorrespiratoria mentre se bañaba. Foi auxiliada por unha embarcación e xa fora da auga os socorristas practicáronlle as manobras de reanimación. Sucedeu na praia da Lapa, en Sanxenxo. A muller quedou inconsciente mentre se bañaba á altura das boias. Os socorristas do areal actuaron con rapidez e alertaron a embarcación do Servizo de Emerxencias do Grove. Rescataron a muller do mar e levaron ata a area onde chegou en parada cardiorrespiratoria. Que tiña creo que 70 anos ou así e decidiu ir nadando ata as boias e pois aí deulle un paro cardíaco ou algo e vimos como a recollían na lancha os socorristas e traían ata a playa. Decatáronse os socorristas de que había unha persoa á altura das boias flotando, inconsciente. Por proximidade achegouse a embarcación do Grove a recollela e de aí acercaron á praia e comenzaron a facer o RCP aos socorristas. O suceso causou conmoción nun areal ateigado de xente por mor das altas temperaturas que se rexistran estes días nas Rías Baixas. Un susto, a verdad. E nada, estuveron ao mellor 40 minutos intentando a muller poñela estable. A máis calor a xente está máis na auga, entón unha indisposición na auga o que provoca é que trague auga, mentres que unha indisposición no areal o que leva é unha perda de consciencia e pouco máis. Tras a primeira asistencia no areal, unha ambulancia medicalizada fíxose cargo da paciente que foi trasladada ao Hospital de Montecelo en Pontevedra. Estamos a venres e para moitos comezan as vacacións. Ás 3 da tarde arranca a primeira grande operación saída do Brán. A Dirección Xeral de Tráfico reforza a vixilancia, claro, nas estradas, Demetrio. Sí, en menos dunha hora, ás 3 da tarde, como decías, arranca esa primeira operación saída que se inicia ás 3 da tarde ata as 12 da noite do próximo domingo. Calcúlase que en todo o territorio nacional produciránse alrededor de 4,8 millóns de desplazamentos e aquí en Galicia rondarán os 600.000. Un dispositivo especial que se vai establecer ao longo de toda esta fin de semana, pero que se repetirá todas as fins de semana ao longo de todos os meses de verán, xullo e agosto, no que a Dirección Xeral de Tráfico vai facer especial fincapé no control dos motocicletas, tamén dos excesos de velocidade, do consumo de drogas ou de alcohol, con un claro objetivo: reducir a siniestralidade na nosa rede viaria. Calcúlase que todo este verán, meses de xullo e agosto, pode ser de récord o número de desplazamentos que se desenvolvan, que se levan a cabo en todo o noso territorio. Boa Navidade, un teléfono que é o 018 de atención ás víctimas de sinistros de tráfico, donde se podrá chamar e acudir para recibir calquer tipo de asesoramiento legal e incluso psicolóxico a aqueles todos que en calquer parte do territorio, incluso nacional, sean víctimas dun accidente de tráfico. A xente tamén anda un pouco sin control, así que ben que haxa esa medida. La circulación, exceso de velocidad, para mí quizás sea así. Cambiamos de asunto. Un recordo da infancia levou a crear a mellor tapa de Galicia e a ela ser o mellor cociñeiro de tapas de 2026, segundo o público e o xurado do concurso 7 cidades, 7 sabores. O petisco premiado Castelo da Rocha sabe a guiso tradicional galego cos segredos doutros aromas. Anímanse a probalo? De todas as que probamos cada día, hoxe imos romper coa rutina e probar a elexida como mellor tapa de Galicia. Está aquí moi preto de nós e chamase Castelo da Rocha, pensada e creada polo chef santiagués Rodrigo Seoane, que nola quixo facer pa nós. Sabe a casa, e con un toquiño un poquinho de fora. Está feita de unha lloza, dun recheo de un estofado de conexo tradicional de toda a vida, como facía a miña abuela. Unha salsiña que infusionamos con un puntiño de
de lima, un pouquiño de yuzu, un espumo de chiribía e un cruxente de cenoria. Pasei xusto por unha finca que tiña miña abuela xusto do lado do castillo, e vi pasar un conexo, e aí empezou toda a historia e a cabeza a traballar. Unha etapa moi bonita, a presentación eu creo que tamén chamaba a atención, pero sobre todo ese punto de potencia de sabor. Un petisco novo de historias familiares que reinterpreta o guiso tradicional galego coa cociña de novas sinfonías. Quixemos saber como se inventa unha receita. Público xurado do concurso Sete Cidades, Sete Sabores deronlle o premio como mellor cociñeiro de tapas 2026. Non pensas, vou innovar, simplemente ti colles algo pois o mellor un poquinho máis normal e empezas a incorporarlle uns matices que non combinan directamente con ese plato que temos na cabeza e aínda empeza a innovación. Cada vez que incorporamos algo novo e a xente ao final vai no aceptando, eu creo que aí é onde vamos avanzando. Formará parte da vosa carta, non? De momento. Da carta non sei, seguro como recomendación e donde non se vai escapar nunca é da nosa mente, eso seguro. Atrevémonos a atravesar a cuberta cruxente vexetal para probar a tapa directamente feita, unha creación que garda emoción e recordos e quen sabe se acabaremos pedindo unha de Castelo da Rocha. Unha muller e o seu bebé foron atropelados nun paso de peóns de Bueu. Por sorte, non sufriron feridas de gravidade, pero os veciños din que se trata dun cruzamento moi perigoso. Denuncian excesos de velocidade e reclaman que se instale un semáforo no lugar. Un novo atropelo neste paso de peóns de Bueu acrecentou a preocupación dos veciños. Desta vez as vítimas foron unha muller e a súa filla que ían nun carriño. La chica venía pasando el cruce de peatones con su hija. Lo que pasó fue que el coche frenó en la mitad del cruce de peatones, el carro se dio vuelta en el bordillo del paso y quedó mirando el carro hacia dirección al portal del frente. Se sintió el golpe. O caso é que os usuarios denuncian que cruzar nesta estrada moi próxima á praia da Pescadoira é moi perigoso. Falan de distraccións, pero tamén de excesos de velocidade. 3 o 4 al año tranquilamente, 3 o 4 atropellos. Aquí hay una parada de autobús, de críos de colegio, bueno, y de gente para ir a Pontevedra. Toda la gente de aquí de las Meanes bajamos por aquí y es raro el día que no hay frenazos, porque abre el semáforo ahí arriba y la gente ya escopeteada. No se da cuenta de que aquí tenemos que cruzar. Y un día me quedé con las manos en el capó de un coche, porque el de la izquierda te respeta, el de la derecha no. Entonces, estamos así, todos los días. Xa hubo de sempre, incluso a propietaria desta casa xa atropelaron unha vez a tía. En fin, sei que hubo moitos, entón é complicado o sitio, é unha reta moi larga e os coches pois enseguida se poñen moi rápido, non? Y entran para Bueu, para Cangas y van muy rápido y se nota muchísimo, porque además la gente para parar, ahí la mayoría de coches ni paran a nadie. Entre as alternativas que contemplan os veciños está a instalación dun semáforo. E algo máis potente, unha señal máis que obliga a parar ou a moderarse, polo menos, porque hai conductores que van distraídos, todo iso, entonces non é un pouco perigoso, a zona. Sí, eu creo que é moi necesario, xa que o que está aí arriba funciona ben, aquí é moi necesario un semáforo. Ante o temor a novos atropelos, os veciños solicitan que se actúe con urxencia para mellorar a seguridade do paso de peóns. Un veciño de Covas, en Ferrol, alerta sobre a presenza de cans soltos e denuncia que os animais xa protagonizaron varios incidentes. Os cans pertencen a outra veciña que, malia admitir que os animais andan soltos, mantén que están controlados. Ignacio adoita pasear coa súa cadela. Esta é a súa ruta habitual, pero dun tempo a esta parte asegura que se ve na obriga de modificala. Vou á tenda, vou ao cementerio, pero que agora resulta que non podo pasar, porque non teño que dar un rodeo por culpa que teñen os perros soltos. Entón, non hai dereito. Os cans aos que se refire son os desta vivenda, 3 animais que, segundo Ignacio, protagonizaron varios incidentes nas últimas semanas. Atacaron a unha rapaza outros días, primeiro lle morderon a ela aquí no tobillo, ten unha marca aquí, e depois morderonlle a perriña outro día. Outro día pasou a miña panadeira por aquí tamén, claro, que eu baixaba co coche por aquí, xa din rapidamente para atrás, porque os casos tiña fora, xa estaban intentando atacarlle a ela tamén. Unha situación que di non é nova para el. Fai 3 anos foron ele e a súa cadela os atacados. Sí, eu pasaba por aquí, tuve un gran reflejo de collar no colo, pero os casas me viron a ela, como non lle poden tocar, atacaron a min e morderon aquí no
no muslo, aquí na perna esta. Teño un parte de urgencias, no ambulatorio de Ferrol. Pero bueno, como son veciños, non os queres denunciar. Reclama dos donos dos cans que polo menos pechen o perímetro da vivenda para evitar que poidan sair á vía pública soltos. Non poñen nada, non fan nada. Non fan nada. E aí están. Hasta que haya unha desgracia, porque aquí pasan coches para a playa. O día que vayan a atropellar a un animal dela, e encima os dos coches van encima dela, porque non os pode ter sueltos. A dona dos cans non quixo falar á cámara. Admite que andan soltos pola propiedade, pero asegura que están controlados en todo momento. Pois nos segundos comeza o telexornal e, como sempre, grazas por escolleren o Galicia Noticias. Lembren as alertas por calor extrema, eviten sair da casa nas horas centrais do día e hidrátense. Volvemos vernos o luns. Boa fin de semana.